A ver, evidentemente que un rapaz debute en primeira división é complicado, non? É complicado. Nós no clube, dende que eu me sento xa fai anos con David Palmas, cando subimos a primeira división, lle presento o proxecto que quero facer e que ele o encabezara, pois buscábamos un pouco isto, non? Bueno, David non poido seguir ca base, aínda que a sigue a diario, non? Por, bueno, anticipáronse os acontecementos e xa fai 2 tempadas e media que é adestrador do primeiro equipo. Tiñamos claro que queríamos formar un proxecto a medio longo plazo de base, non? E aí tiñamos uns obxectivos claros, non? Que era que xogadores nutrían o primeiro equipo. Sabemos que era moi complicado. Penso que o mellor chega tamén antes de tempo o mellor, non? Pero bueno, ver como debutan este ano Koeman, como debuta Oliver, como debuta Brais, como debuta Nico, como debuta Teo, que son 5 xogadores que debutaron na primeira división esta tempada, non? Creo que non se me esquece ningún, máis outros que debutaron en outras competicións, pois para nós encheche de orgullo, encheche en seguir crecendo, non? Nós queremos ser ese referente de base, queremos ter rapaces do pobo de Noia, evidentemente, pero despois nos equipos de semi-rendimento, de xa de próximos ao rendemento, que son o noso filial, que está todo con rapaces sub-23, sub-23 o mellor xa digo de moitos anos, creo que o sub-23 xa son os veteranos, despois o División de Honra Xuvenil, pois aí si queremos focalizarnos en captar todo o mellor de Galicia, de comarca, e non só de Galicia, de comarca, senón desa zona noroeste de España, non? Onde non hai esos equipos referentes nas máximas categorías, nin na primeira nin na segunda división, para, bueno, sacar rapaces que nutran ese primeiro equipo, porque ao fin e ao cabo temos que esa inversión que estamos facendo nestas 2 categorías, sobre todo, que recollan os seus frutos no futuro, non?